Hola, ¿qué tal? Muy buenas noches. Tempo para información deportiva aquí en Televisión de Ferrol. Tempo para una nueva edición de Minutos de Xogo. Oxe, venres, día 9 de decembro, nos non fixemos ponte. Aquí estamos para falar de toda a actualidade deportiva ao longo desta semana e tamén centrándonos nas previsións de cara a este fin de semana. Por aquí pasará o mellor judo galego, que ten unha cita na nosa cidade o sábado, mañán no pabillón de Esteiro. Tamén falaremos de remo indoor e de outros resultados, como de natación ou de baloncesto en cadeira de rodas. Todo este o menú para os vindeiros minutos, así que sin máis, comezamos. O pabillón de Esteiro acollerá mañá tarde os mellores judocas de Galicia, porque disputase na nosa cidade o trofeo Cidade de Ferrol na súa edición 12ª, que fai as veces de campeonato galego en categorías masculina e feminina, absoluta e sub-23. Os mellores estarán presentes, haberá campeóns de Europa sub-23 e tamén moitos medallistas nacionais. Por suposto, unha delegación de Ferrol Terra, composta por 10 deportistas, que destacan pola súa xuventude. Todos buscarán facer un bo papel, porque unha porta aberta aos zonais, a esas previas de Campeonato de España, obrigatorio dar un bo nivel para estar presentes nesas importantes citas. Esta semana distinta que estamos a vivir, con días festivos entre medias de días laborables, culminarase con dúas intensas xornadas se falamos de deporte. De novo, Ferrol foi escollida como sede para dous campeonatos galegos de deportes moi diferentes que coparán boa parte do protagonismo o sábado e o domingo. Deportes máis minoritarios que, como sempre, fans un oco no noso panorama. A primeira cita, a edición número 12 do Trofeo Cidade de Ferrol de Judo, que este ano serve ademais como campeonato galego nas categorías absoluta e sub-23. Un evento que ano a ano foi consolidándose e continuando coa súa función de dar a coñecer un deporte no que a nivel local temos moito que dicir. Foi presentado na mañá de hoxe no Concello. Ali estiveron o seleccionador galego, o ferrolán Roberto Castro, Francisco Martínez Merlán, delegado da Federación na zona, e edil Susana Martínez. O trofeo vai medrando edición tras edición e mañá presenta un dos mellores carteles que pode presentar. Decir que es un clásico ya dentro del judo en nuestra comunidad, en nuestra ciudad, en el que participarán un total de 160 judocas. Decir que de los 160, 120 son de categoría masculina y 40 en categoría femenina. El de este año reunirá a los mejores judocas con la celebración del Campeonato Gallego Absoluto, que servirá de clasificación para el sector nacional del noroeste, que se celebrará en Asturias, por lo que se esperan unos combates llenos de emoción y, por lo menos, de mucha calidad. Decir que es un escalón imprescindible antes de ir al Campeonato de España. Ainda que pola mañá realizarase a pesada, a competición en sí arrancará a partir das 4:30, coa roldas eliminatorias e as posteriores repescas. Para o redor das 7 da tarde están fixados os pratos fortes deste evento, as finais nas diferentes categorías e pesos. Cando finalicen, habrá tempo para coronar os campeóns e mellor clasificados. Está previsto que acudan judocas dun nivel contrastado, xa que a proba ten moita importancia, unha desas que ninguén se quere perder, e falamos tanto no cadro masculino como no feminino. Non en vano, ademais do título en sí, están en xogo os billetes para os clasificatorios de cara ao nacional. Por suposto, haberá representación local e comarcal, que sempre buscará facer un bo papel, neste caso, aínda máis, xa que a motivación de lutar na casa ten que xogar o seu favor. Serán 10 os nosos, tirados dende o Bitácora e o Ferrolterra, que destacan pola súa xuventude. Os nomes de Sergio Trillo, Adrián Mucientes ou Roy Rey, por citar algúns, son os que temos que ter en conta. O resto, todos os que debían estar, estarán no tatame. Va a ser uno de los donde más nivel haya, porque este año fue la consolidación del judo gallego a nivel nacional e internacional. De hecho, hace un par de semanas, Sara Álvarez consiguió el Campeonato Europa Sub-23 y participaron en campeonatos mundiales pues 4 competidores. Uno de ellos de Ferrol, que es Sergio Trillo Valerio, que participó en el Campeonato Mundial Cadete.
en donde consiguió la plaza número entre los puestos entre el 9 y el 17, porque en el judo van de dos en dos puestos. De que además de Sara Álvarez, en Ferrol estarán subcampeóns de España absolutos, terceiros no nacional, así como campeóns e subcampeóns do país en categoría junior. Homes e mulleres que teñen un nivel máis que acreditado e que contribuíron de forma esencial o aumento do potencial galego. Os catro tatamis que se colocarán non pararán en toda a tarde ata chegar a uns combates finais que teñen toda a pinta de ser interesantísimos. Ocasión de ouro para que os afeccionados a este deporte disfruten, os curiosos tomen contacto co judo, o mellor escenario posible e cos mellores protagonistas en escena. E continuando coas citas deste fin de semana, xa non o sábado, senón o domingo, terá outra noutro escenario, no pabillón municipal da Malata. Ali disputarase o campeonato provincial de remo indoor, de remo ergómetro, esa modalidade para tempada de inverno desta disciplina deportiva. Será un provincial, pero prácticamente un campeonato galego, xa que a participación está aberta a todos os clubes da comunidade, ademais é libre en canto a deportistas a presentar. Un deporte que ten cada vez máis presenza no calendario, con moita participación, e os nosos buscarán facer de novo un bo papel. Outra das ofertas para este fin de semana chegará o domingo, unha cita que xa vai tendo unha importante tradición en Ferrol, xa que celebrase na cidade outro ano máis. Oficialmente, o Campeonato Provincial de Remo Ergómetro, esa modalidade que non se realiza na auga, senón nun pabillón cuberto por medio dunhas máquinas axeitadas que miden tempo e distancia. Dicimos oficialmente porque na práctica vai ser un campeonato galego en toda regla, xa que a participación está aberta a todos e cada un dos clubes de Galicia. Mentre estes agardan que se dé o pistoletazo de saída a tempada de verán, centran os seus esforzos en modalidades complementarias como este remo ergómetro. Cada vez ten máis participación de diferente idade e deixa imaxenes de bastante intensidade, especialmente nas probas de relevos. Este torneo está organizado polo Clube de Remo San Felipe como anfitrión e, por suposto, pola Federación Galega e o Padroado Municipal de Deportes. A actividade arrancará a partir estas 10 da mañá. O primeiro turno vai ser para a competición de carácter individual, tanto en categoría masculina como feminina, nas diferentes franxas de idade, alevins, infantís, cadetes, juvenís, séniors e veteráns, un abano onde todos teñen o seu sitio. Lóxicamente, as distancias a realizar varían e van dende os 500 metros para os máis pequenos ata os 2 km nas categorías raíñas. Unha vez rematada a primeira parte do campeonato, e tras un pequeno parón, a partir estas 4 da tarde será o momento da proba de relevos, onde repiten todos agás os veteráns. Nesta modalidade os equipos estarán formados por 4 remeiros que nun orden previamente establecido poden cubrir a distancia que queiran e poidan ata que o tempo se esgote. Os organizadores tomaron a decisión que, para favorecer a participación, os cadetes e xuvenís poidan sair tamén nunha categoría superior á súa. A rapidez e a intensidade coa que os deportistas afrontan sempre estes relevos deixa moi bo sabor de boca aos asistentes a este tipo de citas. Este provincial chegará ao seu fin coa pertinente entrega de trofeos os 3 primeiros. Polo tanto, temos na Malata un ensaio de cara ao vindeiro autonómico, un ensaio que servirá para medir as forzas dos remeiros e onde agardemos os representantes de Ferrol e a comarca cumpran cos seus objetivos e mostren todo o seu potencial. Abrimos agora a páxina de resultados que ainda temos pendentes e principiamos polo fútbol sala, porque o martes o Parrulo estivo a pique se dá a sorpresa na Copa do Rei de fútbol sala. Enfrontábase o Ázcar de Lugo, equipo da máxima categoría do fútbol sala nacional, e os de Mario Cabo caeron por 5-7, tras 40 minutos moi intensos. O equipo departamental deixou unha grata imaxe, forzou os lucenses o máximo ante unhas bancadas que registraron unha magnífica entrada. A décima ocasión, a racha positiva rematouse. O décimo partido oficial, a imbatibilidade da Malata chegou ao seu fin. Claro que para que iso ocorrera, tivo que chegar un equipo de primeira división e dar o 100% para obter ese triunfo. O Parrulo 5, Ázcar de Lugo 7 e os lucenses que avanzan a vindeira rolda desta Copa do Rei de fútbol sala. O resultado final é o lóxico, e podese dicir que o agardado, pero os ferroláns deixaron unha grata imaxe, dando en todo momento. Un esforzo do que foron testemunhas un gran número de afeccionados que ateigaron unha das bancadas do pabillón. Moitos deles fixeron dobre sesión, primeiro co Racing e despois co Parrulo.
O choque comezou con intensidade. O Azcar de Lugo tiña dúas bazas moi claras ao seu favor, que está a dúas categorías por riba dos nosos, e contou cun fondo de armario moi amplio, o que lle permitiu rotar os seus xogadores de forma continua. Eles foron os que se adiantaron no minuto 3, pero pouco despois o Parrulo nivelaba as cousas cun gol de Iago. Non lle durou moito a ledicia aos ferroláns. O Azcar continuaba intenso e aproveitando o máis mínimo erro dos ferroláns. En base a iso cimentou a súa renta, 1-4, cando se chegou o tempo de lecer. Semellaba difícil a empresa e polas sensacións case imposible, pero o segundo tempo foi todo o contrario. Os homes de Mario Cabo tiñan aínda gasolina e apretaron moito na reanudación. Víctor marcou cedo e os lucenses, demasiado confiados, lles entraron os nervios. As ocasións máis claras xa favorecían os locais, que gracias a Bebeto marcaron o 3-4, que incluso puido chegar antes. Os de Lugo lle viron entón as orellas ao lobo e deron un arreón. A súa calidade individual fixo que dispuxeran dun 3-6 a falta de 6 minutos. Pero Parrulo non se rendiu, seguiu igual e obtivo premio. Víctor e Pana marcaron con poucos segundos de diferenza e levantaron dos asentos os afeccionados. 5 minutos por diante e todo aberto. Pero aquí, cando xa non ten remedio, entraron en xogos colexados. Miraron cara a outro lado nun par de accións que deberon rematar en dobre penalti para os nosos. Sen embargo, non fixeron o mesmo na segunda amarela de Caji. Os departamentais estaban na obriga de rematar o partido cun home menos. Pese a iso, non baixaron os brazos e arriscaron con porteiro xogador. Non quedaba outra, os visitantes sufriron e o fixeron ata que no derradeiro minuto a parella arbitral se inventa unha man de Pana na súa área, pitan penalti e o expulsan. Pese ás protestas dos ferroláns, con marca do balón no costado incluída, o Azcar aproveitou a circunstancia para poñer o 5-7 e deixar os locais moi preto de dar a sorpresa. Gran partido, moi boa imaxe do Parrulo, que centras agora na Liga, onde está no liderato, lugar no que quere seguir estando. Será un encontro difícil, onde agardemos non paguen o esforzo realizado entre semana.